noites e benvidos á información local de Estrada Televisión neste xoves 22 de novembro. Comezamos, como sempre, repasando a actualidade do día en titulares. O Bipartito aprobou no pleno extraordinario celebrado na noite de onte pese ao rexeite do Partido Popular e de Cidega a adhesión ao consorcio. O pabillón multiuso da Estrada rexistrou as primeiras goteiras da tempada. A humidade comeza a facer mella no parqué deste pabillón. Esta situación pon en perigo a integridade dos xogadores que habitualmente practican ali o seu deporte. Falamos agora de teatro, xa que Robin Hood abrirá unha xira por Galicia en colaboración con Caixa Nova e o ICAEM. O Bipartito aprobou no pleno extraordinario celebrado na noite de onte pese ao rexeite do Partido Popular e de Cidega a adhesión ao consorcio. O Goberno Bipartito da Estrada aprobou onte en pleno por maioría absoluta a adhesión ao Concello Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar, pese a que PP e Cidega se opuxeron e pediron que quedase sobre a mesa esgrimindo que na sesión plenaria argumentos críticos coa adhesión utilizados polos técnicos de servizos sociais, así como polo secretario e interventor municipal os seus informes, facendo notar que suporá na práctica unha limitación da autonomía municipal e que o Concello deba facer fronte a unhas obrigacións económicas aínda indefinidas no documento de adhesión. O pabillón multiuso da Estrada rexistrou as primeiras goteiras da tempada. A humidade comeza a facer mella no parqué deste pabillón. Esta situación pon en perigo a integridade dos xogadores que habitualmente practican ali o seu deporte. Que en Galicia chove é algo coñecido por todos. Que o fai dentro do pabillón multiuso da Estrada, tamén. As primeiras chuvias invernais deixaron de novo ao descoberto un problema que afecta ao deporte local e que pon entredito a funcionalidade de unha instalación construída fai tan só 3 anos. Como é evidente, este problema xera perigos como os que ocorren cada fin de semana aos xogadores dos equipos das escolas deportivas municipais de baloncesto e do Iarros Diego xogando nunha pista mollada e auguran futuros contratempos, xa que a auga que cae no recinto está provocando que o parqué comece a pudrirse por culpa da humidade. O Departamento de Servizos Sociais presentaba esta mañá en rola de prensa os actos con motivo do 25 de novembro, Día Internacional contra a Violencia de Xénero. O primeiro dos actos terá lugar mañán ás 8 da tarde na Praza do Concello, onde se celebrará unha concentración simbólica con velas brancas en recordo das vítimas de violencia machista. Bueno, como ben sabedes, o próximo día 25 vais a celebrar o Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Desde este Concello e a través do CIN queremos poñer de manifiesto que estamos totalmente en contra de todo tipo de violencia, que fomentamos todo tipo de igualdade e vamos a facer saber a través dunha serie de actos. Unha serie de actos que se van a celebrar entre o mes de noviembre e o mes de diciembre. O primeiro deles vai a ser mañán, con unha concentración ás 20 horas da noite de velas blancas. Un acto simbólico que simboliza a rexeita total contra a violencia. E o último deles vai a ser o 16 de diciembre, con unha obra de teatro que van a interpretar un grupo de profesores aficionados e que é unha obra de igualdade, unha obra ambientada medieval onde se intercambian os papeles entre home e muller. Falamos agora de teatro, xa que Robin Hood abrirá unha xira por Galicia en colaboración con Caixa Nova e o ICAEM. O espectáculo Robin Hood iniciará no mes de xaneiro en Arteixo unha xira por diversos puntos da xeografía galega a través da colaboración do Instituto Galego de Artes Escénicas e Musicais, o ICAEM e a entidade Caixa Nova. Dende o pasado 12 do presente mes, os alumnos da Escola do Moble da Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada están a realizar prácticas non laborais a maiores das estipuladas en cada programa formativo. Dende o pasado día 12 do presente mes, os alumnos da Escola do Moble da Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada, coincidindo con tramo final do período formativo nas aulas, están a realizar prácticas non laborais a maiores das estipuladas en cada programa formativo. Antes de rematar, recabamos as novas máis importantes do día en titulares. O Bipartito aprobou no pleno extraordinario celebrado na noite de onte pese ao rexeite do Partido Popular e de Cidega a adhesión ao consorcio. O pabillón multiuso da Estrada rexistrou as primeiras goteiras da tempada. A humidade comeza a facer mella no parqué deste pabillón. Esta situación pon en perigo a integridade dos xogadores que habitualmente practican ali o seu deporte. Falamos agora de teatro, xa que Robin Hood abrirá unha xira por Galicia en colaboración con Caixa Nova e o ICAEM.
E aquí poñemos hoxe punto final a información local de Estrada Televisión. Saudos e de Camañá.